Bueno, pois seguimos en Vigo Debate en Televigo falando sobre estos dos mundos que están convivindo na literatura e no espacio literario, como son o mundo digital e o mundo analóxico. Anxo, falaba Fran sobre o tema do pirateo e sobre todo ese aspecto educativo, esa falta de conciencia colectiva que existe sobre o valor da cultura. Ti podes, decía unha das mozas que respostaba aí a eses micrófonos de Mauro Picatoste, que podes descargarte o libro, ver se che gusta e logo compralo. Bueno, sí, é unha opción, tamén podes ir a unha biblioteca, ver se che gusta e logo compralo. Ou non, ou sinceramente vas á biblioteca, é moi sinxelo. O retiras, simplemente o les. acudir á túa biblioteca pública máis próxima, darte de alta cunha tarxeta de usuario e no mesmo momento eres socio dunha plataforma de libro digital. Hai unha serie de libros que se fai unha selección en función do que aportan as editoriais e tú prestanche ese libro durante 22 días no teu dispositivo que teñas. É un préstamo normal como un libro físico da biblioteca e aos 21 días tú leves ese libro e desaparece. O sea, que non hai multas por retraso na entrega, non? Quero dicir que tes ese tempo, se, por exemplo, rematas antes dos 21 días, podes coller hasta 2 libros, podes facer reservas. Quero dicir que cando a xente di que o descargo de internet ou da piratería, é que estou de acordo contigo que as persoas teñen que ampliar un poquinho o campo porque simplemente o mellor só cunha volta de visita e ver que está a biblioteca, a porta da biblioteca aberta, xa está, porque que ademais é que eso despois tú podelo xestionar desde a propia casa. Si ao mellor despois parece che lonxe ir a unha biblioteca ou ir ao tal, desde a casa xa automáticamente faz todo o proceso. Xurxo, nas librerías xa tivestes esta pelexa hai anos coas fotocopiadoras. Tivo que regularse. É algo parecido ou outra dimensión ou como estamos? Ainda segue a existir ese problema das fotocopias, sobre todo nos textos docentes, non? Nos libros de texto, sobre todo escolares que non entran no sistema de préstamo, como pode ser bacharelato, que estamos falando de libros que sinceramente non son económicos e se entende un pouco que a xente, pois, ás veces use certas argucias picarescas habituais neste país, non? Aquí non estamos nun mundo anglosaxón que todo a xente paga polo que usa, nin moito menos, non? Aquí o problema está en que hai unha falta de recoñecemento do valor creador e do esforzo que hai detrás da realización dun libro. Sesa de texto, sesa literario, sesa de calquera tipo. Facer un texto académico destes que dicimos, que caro é, tal, pois se cadra un equipo de 4 ou 5 persoas, máis un bloque editorial grande detrás, que está a traballar durante anos para desenvolver ese libro, que ademais vai estar usando durante todo o ano o alumno. Entón, a ver, ti non pensas que o móvil que tes na man sai moitísimo máis caro o ano? Unha entrada en Balaídos. Claro. Penso que a educación e a cultura non teñen prezo. É do máis importante, sobre todo na formación dos máis cativos. A verdade é que tamén é económico, quero dicir que non estamos falando dun ben, porque entrar en Balaídos a ver un partido en tribuna pode custar 100 euros. Efectivamente, pero estamos además... falando dun libro normal de media que son 15, 17 euros. máis ou menos depende de ser infantil. Sí, bueno, máis ou menos de media. Tes unha edición de bolsillo desde 5,95 ata novelas pois que en tapa dura que valerán 25 euros. O problema creo que Xurxo o enuncia perfectamente. É un problema de consideración social. E é así, é dicir, podemos falar moito de marca España, podemos falar de que somos un país occidental do primeiro mundo, etcétera, etcétera, ata que empezamos a reflexionar sobre este tipo de cousas. É dicir, non sei se pode ser considerado un país como civilizado cando hai o desprezo que hai, empezando pola clase política, ou case nunca vexo os políticos falar de libros ou levalos simplemente na man, até o último. Usan digital, Fran. Sí, claro, é por iso, leen todo libros digitais. Entón, cando tes unha sociedade que non lle dá valor
a cultura en xeral, xa non falemos de libros, falemos da cultura en xeral, senón que lle dá valor pois, a outras cousas, non? Pois a petarda de turno que vai contando a súa vida íntima polos platós da televisión, e bueno, porque tamén pasa, non? En as librerías podemos atopar libros da última, insisto na palabra, petarda ou petardo de turno, alguén lle escribe un libro, o libro se vende a 35 euros e hai unhas colas enormes para mercar ese libro. Xente que non o vai ler nunca, non? Anda por riba logo se presenta como escritora. Exacto, pero logo temos libros de peto a 5,50 ou a 6 euros que implican moitísimo traballo, xa non só de quen o escribiu, senón de todo o que Xurxo explicou, e se di que é carísimo, non? Bueno, pues, caros son os cubatas, nunca a cultura. Bueno, pois tamén lle preguntamos a xente que o que pensa respecto a isto. Vamos a ver que o que respostaron. ¿Has pirateado alguna vez, has fotocopiado un libro, por lo que sea? No, yo los compro. Podría mentir, pero no, que va, no. Todavía no. Me siento orgulloso, tío. Sí, digamos que sí. No, libros, incluso algún libro de texto, ¿sabes? Que necesitas algún manual o... No. Siempre compras. Sí. Compra o a veces me regala también. Partes. Teño collido algunha parte, a lo mellor de algún libro de arte, que colles na casa, o sea, na biblioteca, que ves que non podes compralo, que está descatalogado, ou que colles na biblioteca e hai un capítulo que te interesa moitísimo porque hai unha pintura, pois algunha parte sí, teño feito. ¿Has pirateado alguna vez el formato electrónico? ¿Te lo has descargado, no pagando, sino descargado pues, de una web o lo que sea? Sí. ¿Alguna vez? Sí. Sí, alguna vez sí, pero yo prefiero comprarlos en papel, o sea, muchísimas veces, pero sí, piratas casi siempre. Sí, los leo en internet. Piratas casi siempre. Bueno, vemos, empezaba bien el vídeo, yo al principio pensé, dije, bueno, pues nada, pues parece que sí, non sei se están mentindo ou a xente sí que realmente tal. Pero, bueno, a realidade máis ben A ver, o que vou dicir agora vai con, e digo en serio, con absoluto respecto ás persoas que contestaron a esas preguntas na rúa. E as que lles agradecemos ademais a sinceridade. E de verdade que o digo con total respecto cara a elas, que non as coñezo nin teño nada en contra delas. Pero creo que deberíamos reflexionar coa absoluta tranquilidade con que alguén di en televisión que comete unha ilegalidade. É dicir, o que se está preguntando, cando o xornalista pregunta ti pirateaches algunha vez, o que te está preguntando é ti incumples a lei. Entón, o tema é a absoluta tranquilidade coa que neste país alguén pode dicir iso. Preguntamos, ti algunha vez saltaches un semáforo en vermello? E ti tamén podes dicir, bueno, pois mira, sí, tamén me ocorreu, tamén o fixen. Non vale moito, non? Entendo o que queres dicir, pero creo que son cosas totalmente distintas. Eu vou a algo moito máis profundo, Xaime. Vou a como, volvo de antes, a como se percibe o valor da cultura nesta sociedade. A calquera persoa que se lle pregunta directamente se incumpliu a lei, se fai algo que é ilegal, algo no que ademais se leva moitos anos traballando a nivel publicitario con campañas para que non se faga, e se contesta con total naturalidade sí, casi sempre, nos dá un pouco a medida do que digo, do que dicía antes, da pouca estima que se lle ten a cultura. É dicir, se a pregunta fose ti algunha vez, pois non sei, roubaches algo nun gran almacén da Gran Vía, por non decir unha marca, pois probablemente esa persoa, a maioría de parte da xente, pois diría que non, que a mellor levaron unha goma de borrar, calquera chorrada. Vou a que non se ten sensación de estar roubando. Eso é o que intento decir. Non se ten sensación de que estou roubando. Sí, ese foi o foco que centraba esa campaña que facías alusión, ao feito de que cando descargas material registrado e material que ten uns dereitos de autor de maneira ilícita, estás violando a lei porque estás violando eses dereitos. Non hai que olvidar a palabra dereito, que é moi importante, hai que poñela en mayúsculas, son os dereitos dos propiedades, dos propietarios dese patrimonio que en definitiva é o traballo dunha persoa. A todo o mundo que traballa lle gusta que lle paguen polo seu traballo, é así de sinxelo. Inda que estamos nunha sociedade cada vez máis precaria no eido laboral, unha cousa é que estés escravizado, porque ao final é o que pasa un pouco. E ademais, temos aquí a Anxo, que é un compañeiro na difusión do mundo dos libros, que o que oferta aos clientes é gratuito, inda que despois pode haber un canon por detrás que precisamente o que fai é
dar o valor correspondente aos dereitos de autor de quen creou ese libro por préstamo, tal, ainda que unha cousa un tanto discutida, é lóxico, non? A min estou farto de que me digan na librería que caros son os libros. A ver, tes a biblioteca. Este libro que me estás a pedir o vas a topar na biblioteca Neira Vilas, na biblioteca Juan Compañel. Por desgracia non temos moitas máis bibliotecas en Vigo, sería bo que houvese máis librerías tamén, claro. Bueno, a ver se chega esa Biblioteca Nacional. Pero bueno, iso unha parte a parte. Unha longa historia. No que acaba de decir Xurxo é poñer o dardo no centro da diana, non? Cando algunha persoa se lle di ti lees e di non, por que? Hai unha resposta que é perfectamente lícita, que porque non me gusta, non lle ten por que gustar a todo o mundo, non? Pero hai quen, como sabe que non é unha resposta que te deixen moi bo lugar, hai moita xente que di non leo porque os libros son caros. Eu sempre digo o mesmo, no Estado tes todos os libros, todo de balde nas bibliotecas. O sea, como excusa para non ler, non vale. Bueno, eso non ocorre, por exemplo, coas películas, non é un sitio onde poidas coller as películas e leválas para casa de balde, non? Podes, antiguamente no videoclube tiñas que pagar. Na biblioteca tedes películas, sí? Música. Tamén tedes películas? Música, revistas. Bueno, si home, revistas sí que sabía, incluso música sabía, pero non sabía que tamén tiñades películas tamén. A produción, bueno, o audiovisual tamén está presente tamén, sí. Bueno, en calquera caso, quero decir que o tema da piratería é un tema que non solamente afecta a literatura, senón a outros ámbitos, como, por exemplo, a música, que tivo que afrontar a industria musical tamén unha crisis moi importante hai moi pouco tempo, precisamente relacionado coas descargas de música en internet. Parece que se encauzou agora bastante a situación con plataformas como Spotify, YouTube Music, que sí que respeitan esos dereitos de autor que se están convertindo en plataformas efectivamente de descargas de música, como hasta agora mesmo, e ainda esperemos que durante moitos anos siga sendo a radio tamén como plataforma de difusión da cultura e da música. Moi importante, unha cousa que me chamou a atención, que dicía unha das persoas encuestadas, a min mos regalan. Como cambia o concepto de regalar? Porque eu podo, efectivamente, o fixen, o teño feito, ir a unha librería, comprar un libro, mo pos para regalo, mo empaquetas, pum, mo metes nunha bolsa, agora de papel, por favor, vou a miña muller ou a quen corresponda e yo regalo. Como regalo un libro digital? Bueno, tamén se pode. Anota un número. Tamén se pode. Sí que se pode, pero non ten ese concepto, e volvemos a esa idea romántica do libro, non? Que non é o mesmo regalar un libro digital que regalar un... Hai algunha curiosa opción mixta, non? ¿Ah, sí? Ou seja, aparte no mundo xurídico é habitual que os códigos veñan en formato papel e en formato digital a vez, a editorial vende as dúas, pero no mundo literario tamén. Pode regalar o libro en papel e logo... A editorial Malpaso é un exemplo diso, bastante, foi creo que a primeira, non estou moi seguro, en que con cada libro en papel dá acceso ao contido digital. Pois mira, é moi interesante. Nos discos ocorre, non? Por exemplo, nos gustan moito esas versións de vinilo, que compras o vinilo, unha reedición en vinilo, e tamén tens a opción de descargalo en MP3 para os outros dispositivos. E, bueno, sí, esa sería a fórmula aceptable para iso. Pero, bueno, eu sigo pensando nese carácter romántico dos libros, e que, ademais, os libros, como se dixen antes, aquí podes almacenar, eu que sei, 5 millóns de libros, non sei, incontables, seguramente. Pero cando colles eses 5 millóns de libros e os pos xunto a biblioteca, e que o que te atopas son cousas como esta, mirade. Ábreme el micro, que quiero hablar, Durán. Esta que estamos viendo es la Trinity College y bueno, pues si no me equivoco, es donde se grabó además parte de Harry Potter, ¿no? Y eso lo popularizó mucho. Tenemos esta en Austria, auténticas preciosidades, no solamente por los libros, obviamente estamos hablando de construcciones arquitectónicas singulares y desde luego espectaculares, pero pensar que, bueno, que es que claro, esos 5 millones de libros son el pilar que da sentido a esa construcción arquitectónica.
pero en definitiva estamos hablando de algo que es realmente espectacular. Hay bibliotecas que son auténticos paraísos, no solamente por los que acogen sus páginas, sino ya meramente el entrar en ellas, echar un vistazo a esas estanterías, columnas, pilares, esos líos de escaleras. Y hay algunas de ellas que son realmente preciosas. Bueno, queríamos mantener estas imágenes y acercárselas a la gente para que recuerden que la literatura, los libros, pues no solamente son un concepto o algo que podamos tener en nuestra casa, sino que cuando los unes, cuando los pones uno al lado de otro, cuando los organizas como tienen que ser organizados y como tienen que estar, y de esto Anxo seguro que sabe mucho más que cualquiera de los que estamos aquí, cuando lo haces todo como tienes que hacerlo, pues el resultado son esto de aquí. Y esta imagen que vemos ahora, de muchísimas personas juntas, sentadas leyendo, es una estampa preciosa. O sea, es que es una estampa, yo creo que muchas veces no reparamos en ese tipo de imágenes. Muchas personas, 30, 40, 50 personas sentadas únicamente leyendo. En esa biblioteca que acabamos de ver, la Biblioteca Pública de Nova York, puiden estar o pasado mes de abril. Xa vira en películas, porque hai moitísimas películas que transcurren en Nova York que se meten aí dentro. E a experiencia realmente é increíble, casi eu que son ateo debo dicir que era unha experiencia religiosa realmente, como Enrique Iglesias, era entrar ali e ver pues, esas salas inmensas de xente en absoluto silencio e ao mesmo tempo está aberta aos turistas, como a min, eu entrei ali como turista, que te contaxias dese silencio que hai aí, é impresionante. Ou a mesma Biblioteca Nacional, aquí en España, tamén é un referente importante. Sí. Bueno, debo dicir que a mí me gusta moito ir á Biblioteca Neira Vilas, non é porque este aquí o seu director, pero é unha biblioteca, hai que dicilo, convido a todo o mundo a visitala, unha biblioteca viva, unha biblioteca que fai moitísimas actividades con uns profesionais increíbles. Moitas delas orientadas a rapaces, moi importante, como temos a canteira de lectores. Sí, o que de lectores? Sí, hai canteira, non? Sí, bueno, nestes momentos estamos alrededor das 19.000. Pero a biblioteca está bastante cumplimentada, quero decir, somos bastante po tipo de biblioteca que temos alrededor de 80.000 visitas ao ano. Quero decir, para a tipoloxía de biblioteca que somos unha biblioteca de proximidade, está bastante ben. E os rapaces, que leen ou que van a ler? Hai tramos de idades. Os que son máis permeables son os nenos máis pequenos, que sí que hai len a sección infantil arde, quero decir que non paran, eses libros non paran cos libros, os nenos levan 3, 4, 5 libros. Logo hai un período intermedio que é a da adolescencia, que aí sí que, bueno, hai que entrar con algunha tipo redes sociales, tipo... A competencia audiovisual e digital especialmente... E logo despois está a xente adulta, que aí sí hai un predominio de mulleres que len. E a verdad, eu porque levo 20 anos no mundo das bibliotecas, eu teño que lanzar unha esperanza de que a xente sí que lee. Porque nós na biblioteca non só son estadísticas, pero nos préstamos e demais, nos vemos que a xente está interesada e gusta lle ler. E xente que nos di no mostrador, é que sodes a miña vida. E con eso nos quedamos. Con iso hai que quedarse, dende logo. Un matiz simplemente porque efectivamente hai un período na vida dos rapaces en que se decatan de que no colexio lles obrigan a ler. Entón empezan a velo dun xeito distinto, non? Pero curiosamente agora se está a producir un fenómeno contrario en que os rapaces, cando chega a esa idade, esa idade juvenil, supoño que un pouco, seguindo a estela de Harry Potter, agora sí que len. É un tramo de idade que antes deixaban de ler radicalmente porque o vían como unha obriga e agora lles gusta.
que se cadra están moi centrados nun tipo de literatura distópica ou literatura romántica ao seu nivel, claro, pero polo menos siguen a ler. Estamos pensando todos no mesmo, penso. Non sei, que nos quedan apenas unos minutos e un tema que non quero que nos quede no tinteiro, nunca mellor dito. O tema das redes sociales como plataforma para a democratización da escritura. Non falo xa da literatura, senón da escritura. Esa acción que todos tivemos en algún momento da nosa vida de decir, bueno, pois vou intentar escribir. Iso se está trasladando, facía unha alusión ao principio do programa, a esa entrevista que está facendo María Díaz antes que a min, a unha persoa de Vigo que acaba de editar un libro precisamente a raíz de publicar relatos e ilustracións nas súas redes sociais, en Instagram, creo, concretamente. Vos, especialmente nas editoriais, empezades a notar ese movimento, hai, non sei, pero utilizando o término futbolístico, hai olladores que revisan nas redes sociais a ver se hai algo interesante ou non, como se chega a ese mercado? Eu creo que no mundo editorial galego non, aínda non sucedeu, non quero decir que non vaya a suceder. Normalmente quen é escritor ou escritora... Temos o caso de Freds, perdona que te interrumpa tamén, de Freds, que foi un rapaz de Vigo tamén, que vendeu moitísimos libros grazas á publicación de relatos nas súas redes sociais. Sí, era precisamente o exemplo que ia a poñer, non? É dicir, si se están dando casos de rapaces moi novos que consiguen unha cantidade impresionante de seguidores a través do Twitter ou do que sexa, e hai algunha editorial avispada, neste caso foi Espasa Calpe, no caso que ti dis, e convirte eso nun libro físico. Libro físico que se vai nutrir, os seus compradores e compradoras van ser os mesmos que siguen. Os fenómenos booktubers, este ano fun por primeira vez convidado Oliver, todo ilusionado. Booktubers, de verdade que a primeira vez que os coito, os booktubers. Os booktubers, sí. Fun convidado por primeira vez con toda a ilusión do mundo Oliver, ali estaba para vender firmar os meus libros, e eu non tive en cola en ningún momento, digo, de verdade, houve xente que por aí pasou, e o meu carón estaba un famoso televisivo, cunha cola impresionante, e máis para lá había un booktuber, os booktubers son estos rapaces e rapazas que recomendan libros, e había centos de persoas tamén. É un fenómeno editorial que eu creo que poñer moi entre aspas, non? É unha moda do momento, probablemente non vai ter moito máis percorrido, e nútrense, os seus compradores son basicamente os mesmos que tamén o siguen polas redes sociais. Bueno, ese mercado pechado, logo que ten que intentar o propio escritor chegar a mercados máis amplios e as editoriais que axudar. Anxo, rápidamente, que apenas nos quedan nada, un minuto. Que con respecto a estas redes sociales, nós na biblioteca temos un programa que recomendo un libro, que é o de Book Trailers, que calquer usuario de biblioteca recomenda un libro en galego a través da súa imaginación, e temos un concurso anual, entonces enfocamos tamén aí por un poquinho... Na Galaxia tamén fixemos o reto lector. Ademais colaboramos con Galaxia, colaboramos con outras entidades da cidade, entonces tamén perfilamos un poquinho aí polas redes sociales, porque a hora da xente nova e da xente que está cas redes, intentamos tamén por aí. É maravilloso, porque se ve cada cousa espectacular. Sí, a verdade é que sí. Bueno, esa democratización tamén da escritura, esperemos que tamén sirva. Que ocorre? Que o problema que teñen estas democratizacións é que de repente atopaste ante unha avalancha de oferta demasiado grande e as editoriais tampouco saben moi ben onde teñen que elexir, cal vai ser o paso acertado ou non. Bueno, haberá que seguir como fixemos sempre, tanteando e vendo como vai respirando o mercado. Fran, moitísimas grazas, de verdade. Anxo, Xurxo, moitísimas grazas aos dous tamén por acompañarnos. A vostedes, moitísimas grazas por estar connosco. Esperemos que, bueno, agora apaguen a tele e xa se poñan a ler un libro inmediatamente, que non era mala cousa, a pesar do calor que temos, que sempre se agradece, dende logo, pero desde aquí les invitamos a que abran un libro. Nos da igual que sexa digital ou en papel, pero hai que ler. Moitísimas grazas, nos vemos en 7 días.